Bueno, pois nada, supoño que para comenzar, non? Benvidos de novo a esta exposición que coñecedes como mínimo tan ben como a min, posto que xa viñestes máis dunha vez e tivestes máis o privilexio de asistir de primeira man, supoño que estades moi atentos para observar as prazas. Ben, bueno, eu efectivamente colaboro no catálogo da exposición cun artigo que se chama A residencia dos homes de nós. Foi un título que me foi suxerido. Eu, vamos, non son tan partidaria de utilizar ese termo porque xa sabedes que cando unha palabra se pon de moda perde o seu significado, non? Entón, bueno, pois realmente agora do que trato de falar é do alento de nós despois de nós, é dicir, do que quedou e como se manifestou, como foi recuperando forza e despois da debacle da guerra civil e da represión e dos tempos escuros da ditadura, pois aí foron eles pouco a pouco, pero bueno, sobre eso iremos falando no percorrido. Bueno, aquí hai unha cuestión que sobre tamén que quería chamarvos a atención, que é o do movimento xuvenil, os ultrella. Aí vedes o tríscele, que é un emblema moi característico da nosa cultura, que é de todas as culturas atlánticas, un símbolo solar, etc. E como vamos a atopar aquí como símbolo do movimento ultrella cunha transformación un tanto rechamante, non? A esvástica asociámola indefectiblemente ao nazismo, aínda que sabemos conscientemente que é un símbolo xa propio da arte indoeuropea, moi presente en todas as culturas que chegaron hasta o Atlántico, non? Os grupos, nós e toda esta xente que estaba articulada en torno ás irmandades da fala e os movimentos nacionalistas, pois sentían a necesidade de crear unha canteira, de crear os seus propios continuadores, que iso é algo que moitas veces é o que falla, a capacidade para xerar unha continuidade a través das xeracións máis novas, non? E eles fixérono con este movimento que, bueno, que tuvo seus máis e seus menos, porque tamén ten a súa, digamos, a súa lenda negra, un pouco como se ten asociado tamén ideolóxicamente e en certas prácticas co que logo foron as xuventudes hitlerianas e demais. Pero, bueno, non cabe duda de que inicialmente era un movimento que cadraba perfectamente coa ideoloxía de nós. Nas súas liñas militaron ou encontramos moitos dos nomes que logo aparecerán pois firmando na revista do Seminario de Estudos Galegos, na revista da Real Academia Galega, nos xornais que xorden despois da guerra. A dimensión investigadora estuvo confiada en gran medida ao Seminario de Estudos Galegos. O seminario se crea no ano 1923 para dar saída á inquietude dun grupo de universitarios que non encontraban eco ás súas ideas galeguistas e a súa inquietude política na universidade, política e cultural. Entón, nese grupo, Fermín Bouzabrei, que era o máis vello entre eles, vai actuar de ponte, que era xa un colaborador destacado da revista Nós, vai actuar como ponte entre eles, e como dirá Ramón Martínez López, os cabezaleiros de Nós, os persoeiros dirixentes de Nós, enseguida pasaron a chefiar, di Martínez López, as seccións do Seminario de Estudos Galegos. Eles eran os que lle daban a orientación cultural e científica e os estudiantes eran os que facían os traballos de investigación baixo a súa dirección. Entón, aí repartiron os seus traballos. Risco encárgase da etnografía, Pedrallo da xeografía e historia e Cuevillas da prehistoria. E a quen teñen de man? Pois teñen de man a persoas como Xaquín Lorenzo Fernández,
Xaquín Lorenzo Fernández era, dixen antes, para min, eu considero o epígono por antonomasia de nós, porque fundamentalmente del lado de Risco e de Cuevillas vai establecendo unha metodoloxía que logo continuaría durante moitos anos para o estudo da cultura de Galicia, da cultura popular e da prehistoria. O caso de Cuevillas foi tamén bastante lamentable porque morreu no ano 52 e deixou aí un labor. El foi o que realmente sistematizou a prehistoria de Galicia en colaboración moi directa cos portugueses, pero deixou un traballo importante por facer, que en cambio Risco e Pedrallo continuaron nas súas áreas respectivas, que é a xeografía, a historia e a etnografía. Aquí temos un exemplo do traballo que facían no seminario, que son as fichas, as papeletas que Xaquín Lorenzo Fernández recollía para publicar en Nós no Arquivo Filolóxico e Etnográfico, fichas do cancioneiro, deseños de etnografía, refráns, todo tipo de material. El tiña unha gran capacidade para o debuxo, entón iba facendo pequenos deseños que ilustraban as papeletas que el iba recollendo. Con iso logo iban publicando os seus traballos. Os arquivos, dos que se editaron 6 exemplares, 6 tomos, era unha revista científica e a par iban facendo o que eles chamaban xeiras de traballo de campo, nos que collían unha comarca determinada e repartían o traballo entre un grupo deles. Aí nesas xeiras tamén participou Antonio Fraguas, en bastantes deles, e iban facendo excavacións, recollendo elementos do folclore, rexistrando xeografía e historia, a arte, fundamentalmente o románico. Facían como un barrido temático, con intención de facer logo monografías. A máis grande monografía que publicaron foi Terra de Melide, que xa é xa no 33, e Parroquia de Velle, e a Terra de Deza, que era que tiñan así máis adiantada para publicar, non puido editarse e os traballos desapareceron, non se conservaron. A adorna é simbólica porque foi un elemento que serviu tamén para sistematizar un método de investigación. Era un método que realmente desenvolveran os alemáns na revista Volkstum und Kultur der Romanen, que se chamaba Palabras e Cousas, Ferten und Sagen. Entón, tratábase de registrar efectivamente as palabras, o léxico, e logo describir as cousas que esas palabras representaban. O traballo de Xaquín Lorenzo sobre a adorna pois é como un pouco o epítome dese método. Primeiro, publica un cuestionario de embarcacións no que fai un catálogo de preguntas en relación non só coa embarcación como obxecto en sí, sino sobre o mundo mariñeiro en xeral. E a partir dese catálogo, dese cuestionario, publica despois unha monografía que son as dornas do Porto do Son. E iso sería, como logo fixo con o liño e a lá, con outros elementos, sería a base que lle serviu para, xa nos anos 50 e moitos, 60, cando a Pedrallo os galegos da Arxentina lle encargan facer unha historia de Galiza, Pedrallo encárgalle a Xaquín Lorenzo a etnografía, cultura material, mentras que Risco faría a etnografía, cultura espiritual. Cuevillas encargaríase da prehistoria e arqueoloxía, que tuvo que rematar Taboada Chivite, porque Cuevillas morre. Entón, Taboada Chivite incorpora un apéndice con toda digamos, as novas descubrimentos e técnicas que se iban realmente a partir de que na Universidade de Santiago se crea unha facultade, dentro da Facultade de Xeografía e Historia, un departamento de Prehistoria e Arqueoloxía, empezase a estudiar sistemáticamente a antigüidade galega, cousa que hasta entón fixera
fundamentalmente Cuevillas, sin prácticamente antecedentes, seguindo un pouco o modelo dos portugueses e dos cataláns, sobre todo, cos que mantiñan unha relación moi asidua. Entón, Taboada Chivite o que se encarga de completar o traballo de Cuevillas xa incorporando ou enlazando coas novas técnicas e métodos de excavación que se estaban aplicando desde a Universidade de Santiago. Entón, a partir deste momento, nesta sección que se chama Soños que se cumpren, é onde imos atopar estas manifestacións do alento de nós, despois de nós. 20 ou 30 colaboradores de nós, pois hai unha centrifugación, e os que non sucumbiron a hecatombe da guerra, pois moitos deles foron ao exterior e moitos non volveron. Non regresaron nunca do exilio, outros sí. Pois, por exemplo, Blanco Amor, Álvarez Blázquez, sí, quedou. Blanco Amor estuvo e volveu. Castro Viejo foi outro dos que quedou, como Fole, como Cunqueiro, pero Dieste, Seoane e moitos outros non volveron. Entón, dos que quedaron aquí, que pasa? De momento, pois, quedan dispersos e moitos deles sofren represalias, os que estaban dedicados ao ensino son depurados e a maioría deles pois, pasaron unha travesía no deserto moi dura, da que pouco a pouco trataron de ir sobrevivindo traballando sempre. Eles nunca se rendiron, nunca se replegaron de todo, porque estiveron aí un pouco na sombra, pero procurando aproveitar as institucións e os foros e os ámbitos que lle consentía a dictadura para non deixar de traballar, non permitir que todo aquel enorme traballo froito do compromiso ideolóxico co nacionalismo e coa identidade de Galicia, froito dunha xenerosidade inconmensurable que cada vez é máis difícil de atopar, ou eso polo menos nos parece a nós. Que non se perdese, que non houbera un hiato realmente que logo fose insuperable. Entón, que fan? En torno aos museos, como o Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense, o de Lugo, o de Pontevedra, os boletíns das Comisións Provinciais de Monumentos, a Real Academia Galega, siguen traballando e escribindo. Hai algúns, como Filgueira, que loitan porque o Seminario de Estudos Galegos non desapareza de todo. Carro García, don Xesús Carro, traballara para que o patrimonio do seminario non se dispersase, que pasase a Universidade de Santiago, polo menos que quedase aí recollido, aínda que parte sí se perdeu. E incluso desde Portugal houve voces, e desde Cataluña, voces que pedían que se reconstituíse, que se recuperase o seminario como se mantivo o Instituto de Estudios Cataláns e o Instituto de Estudios Vascos. Entón, Filgueira, que era unha persoa que estaba ben situada respecto ao poder, foi alcalde de Pontevedra, foi procurador en Cortes, co que era director do Museo do Prado, Sánchez Cantón, corrector de Santiago, que era legaz da Cambra, pois conseguiron convencer a alguén no Ministerio de Cultura para que no seo do Consejo Superior de Investigaciones Científicas se crease o Instituto de Estudios Gallegos Padre Sarmiento. E aquí sí que vou recurrir aos apuntes porque teño que ler unha cita de Filgueira nunha carta que lle escribe Ramón Piñeiro en 1941. No es una resurrección. Para resucitar necesitaría tener los mismos cuerpos y las mismas almas. Pero nos daremos por satisfechos con que no se pierda todo lo hecho y se prosiga algo. Agora, quería citar tamén unhas palabras que están no catálogo de Alonso Montero, que cita tamén a súa vez a Filgueira, dicindo que non había no esencial nin liortas xeracionais, nin actitudes olímpicas por parte dos patriarcas, nin xestos de rebeldía juvenil por parte dos novos. Isto posiblemente é un eufemismo.
porque dificilmente poderían evolucionar, poderían avanzar, poderían decruar novos camiños se non houvese realmente por parte dos novos un intento de superar o que os vellos lles ensinaran, con todos os respetos, con toda a lealdade aos principios. En 1947 fúndase o Padroado Rosalía de Castro. Aí está outra vez Otero Pedrallo, Bouza Brei, Pedret Casado, pois Ferro Couselo, Cordero Carrete, que fora outro home que volvera do exilio, non, que non fora, perdón, este non fora para o exilio. O Padroado Rosalía de Castro é basicamente cultural, claro, en torno a unha figura que era indiscutible, que era Rosalía. Pero o seguinte paso foi en 1950 Galaxia. En Galaxia xa se trata de recuperar un pouco o espírito de nós. Unha revista que sexa radicalmente comprometida coa realidade galega. Que no medio de unha serie cunha dirección netamente cultural, literaria, en fin, artística, pois fora tamén de pensamento e de filosofía. Aí xoga un papel moi importante pois Isla Couto, Ramón Piñeiro, Fernández del Riego, que xa eran máis novos e que pasaran polo cárcere, que xa tiñan unha visión diferente, máis actual do que era Galicia. No 62 publicase a Historia de Galicia de Pedrallo, a que xa aludín. No 63 a Fundación Penzol, impulsada por Galaxia. A partir de aquí xa se van sucedendo unha serie de institucións nas que se busca unha certa especialización, se vai segmentando o campo de traballo para especializalo, sempre mantendo, de algún modo, vivo a memoria das personalidades precedentes a través das fundacións. No 71 crea a Universidade de Santiago o Instituto da Lingua Galega. No 76 crease o Padroado do Museo do Pobo Galego, como dixen. No 77 o Padroado do Otero Pedrallo. No 78 hai unha refundación do Seminario de Estudos Galegos por indicación, por iniciativa de Isaac Díaz Pardo. Isaac Díaz Pardo chama aos supérstites do seminario e lle di, bueno, Ramón Martínez López, ti, porque como Xaquín Lorenzo e Fraguas xa estaban no Museo do Pobo Galego, Ramón Martínez López ti va a ser o presidente do Seminario de Estudos Galegos, do renacido, do revitalizado Seminario de Estudos Galegos. Pero que pasa? Que por aquel entón a Universidade xa tiña unha forza moi importante que non tiña anteriormente e, de algún modo, xa tiña cubertos, articulados todos os campos. E todas as persoas que podían, desde as diferentes disciplinas, contribuir a un revitalizado seminario, tiña moito traballo noutras partes. Entón, aquela tentativa tan xenerosa e tan visionaria de Isaac non tivo continuidade. Mantívose, de feito, creo que non se chegou a disolver nunca, pero os seus froitos, ao desaparecer Isaac ou ao perder Isaac capacidade de acción, estiñáronse, xa non volveron a aparecer cadernos do Seminario de Estudos Galegos, que se editaba en Edicións O Castro, e as publicacións monográficas, que todo eso o financiaba ou subvencionaba Isaac Díaz Pardo. Por tanto, xa digo outra vez, sin un corpus crítico, sin unha masa crítica que o pudera soster, esmorece o novo Seminario de Estudos Galegos. Fundase no 84 a Fundación Castelao, no 85 a Losada Diéguez e no 95 a Fundación Vicente Risco. De todas, bueno, no 99 fundamos nós, aínda en vida de don Antonio, a Fundación, fundamos nós, quero dicir, no Museo do Pobo Galego, a Fundación Antonio Fraguas. Entón, o cadro sinóptico que está aquí ao final nos mostra un pouco a síntese do que foi a traxectoria destas persoas. Vicente Risco, figura moi ben estudada por Justo Beramendi, despois da guerra se mantén nunha actitude totalmente desvinculada da política e volca todos os seus esforzos na cultura. Otero Pedrallo, desde o seu
paso tras Alba, bueno, con un breve paso pola Universidade de Santiago, onde chega a ganar a cátedra de xeografía, pero que desempeñou durante moi pouco tempo, porque daquela a xeografía xa era outra disciplina, é dicir, xa o concepto de xeografía de Pedrallo e dos seus coetáneos xa estaba superado polas novas tendencias científicas da xeografía física, humana e política. Cuevillas morre pronto, non sen deixar un importante traballo de prehistoria e arqueoloxía e un camiño trazado que Bouza Breio sucede no Seminario de Estudos Galegos, no, no Instituto Padre Sarmiento, sucede Bouza Breio a Cuevillas na sección de prehistoria e arqueoloxía e crea ao seu redor un grupo de investigadores cando aínda non estaba consolidada a sección de prehistoria e arqueoloxía na Universidade de Santiago, crea Bouza un grupo de investigadores que estiveron producindo grandes cantidades de investigación sobre xacementos prehistóricos e arqueoloxía en toda Galicia hasta, non sei, hasta os anos 80 realmente. Losada Diéguez, como vimos, morreu antes da guerra, morreu no 29, creo que foi, non? E claro, perdouse un activo fundamental para a evolución da xeración Nós ou do grupo Nós. Castelao tuvo unha traxectoria política no exilio que foi moi importante e que verdadeiramente concita na súa persona o máis significativo da acción política do exilio galego. Arturo Noguerol foi vítima da barbarie fascista, nada máis estar a Guerra Civil. Ramón Cabanillas estuvo no exilio, logo volveu, en fin, mantivo sempre a súa actitude, bueno, a súa actividade como poética, pero non tuvo un protagonismo importante no ámbito da cultura despois da guerra. Era xa como, por así decir, un patriarca, unha figura veneranda, pero non foi un activista, non? Filgueira Valverde, como comentei, foi un home orquestra nisto da cultura, porque tiña unha capacidade de traballo extraordinaria, era unha mente preclara, e, bueno, soubo un pouco xogar, traballar en todos os terreos. Dirixiu o Museo de Pontevedra, dirixiu o Padre Sarmiento, dirixiu o Padroado Rosalía de Castro, foi membro do Instituto da Lingua Galega, foi conselleiro de Cultura no primeiro goberno autonómico, sucedeu a Ramón Piñeiro na presidencia do Consello da Cultura Galega hasta a súa morte. Entón, Filgueira é unha persoa omnipresente e omnilaborante durante estes anos, sin perder en ningún momento protagonismo nin presenza nos diferentes ámbitos nos que estaba. Tiña unha capacidade casi sobrehumana e era o caso máis acabado, máis perfecto de polígrafo, porque abordou todas as materias saídas e por haber. Don Antonio Fraguas, que era unha persoa, en cambio, modesta, un persoeiro de segunda fila, se quere, tivo tamén unha traxectoria moi importante, porque despois de superar as represalias e o ostracismo que o condenou o réxime do 36, pois incorpórase ao Instituto Padre Sarmiento, está no grupo fundador do Padroado Rosalía de Castro, incorpórase á Real Academia Galega ocupando a vacante de Castelao, promove con outros membros da Real Academia Galega a creación da Real Academia de Ciencias, é membro da Real Sociedade Económica de Amigos do País de Santiago, das Fundacións Otero Pedrallo, Castelao, Alexandre Bóveda, do Consello da Cultura Galega, e xa xubilado renace, por así decir, como director do Museo do Pobo Galego. Cando acababa de xubilarse, cando é elixido director do Museo do Pobo Galego e logo presidente para suceder a Xaquín Lorenzo hasta a súa morte. Vounos mencionando un pouco por
por idades, é dicir, cronolóxicamente, porque naceron no 5, no 6, no 7. Xaquín Lorenzo era un pouco máis novo, un ano máis novo que don Antonio Fraguas. Tuvo unha vida tamén non demasiado de relumbrón, porque estivo moi centrado na súa provincia de Ourense. Ali sí que era, entón Xaquín sí que era un activista, estaba en todas as pequenas asociacións e grupos culturais que había no seu entorno, recurrían a él e él nunca se negaba a nada desto, entón participou en todos os movimentos culturais, mentre seguía traballando de maneira sistemática, silenciosa e metódica na súa etnografía. Despois de publicar aquel gran libro que é un pouco como o tomo 2 da Historia de Galiza, que é un pouco como mapa de Fontán, que tuveron que pasar décadas para que alguén se animase a superalo, os seus estudos sobre etnografía, pois morreu entregado ao seu labor e deixou o seu legado ao Museo do Pobo Galego e, bueno, procuramos que ese legado siga activo e vivo. Ramón Martínez López, pois, tuvo unha trayectoria bastante interesante, porque foi tamén un dos fundadores do Seminario de Estudos Galegos. Durante a guerra estuvo, antes da guerra, estuvo como docente, como diplomático en Lisboa e París, tivo así unha trayectoria internacional, estivo loitando nas liñas republicanas e exiliouse a Argentina e enseguida a Estados Unidos. Ali entrou na Universidade de Austin, no Departamento de Linguas Románicas, e en canto se xubila, regresa a Galicia. E entón, en canto regresa a Galicia, reanuda outra vez as relacións con todos os que quedaran aquí. Xa o vimos refundando o Seminario de Estudos Galegos, está tamén como presidente da Fundación Castelao, e, bueno, pois mantívose activo no campo cultural hasta o ano 89 en que falece. E, por último, Ricardo Carballo Calero. Ricardo Carballo Calero é o protagonista deste ano que vai rematar, que por fin lle dedicaron as letras galegas, pero non tivo moi boa sorte, porque con esta pandemia, pois non tivemos oportunidade de homenaxealo como merecía. A súa trayectoria foi a máis académica, por así decir, de todas, e a súa valentía é indiscutible, posto que a súa defensa dunha reintegración da lusofonía, do galego coa lusofonía, pois, a meu modo de ver, merecedora de todos os parabéns. Bueno, pois, en fin, se encontrou un pouco coa oposición académica e institucional, pero non cabe dúbida de que o seu traballo foi importantísimo e os froitos aínda vemos de velos. Nada máis, isto un pouco que eu podo transmitirvos respecto ao alento de nós despois de nós, a través dunha experiencia moi particular, miña. Bueno, pois simplemente decir que, como eu lle decía ao meu director, Carlos García Martínez, cando decía, eu estou aquí polos vellos, e eu contestaballe, Carlos, pero agora os vellos somos nós. Entón, bueno, pois esperemos que haxa un alento, que o alento continúe, vamos, que non se apague.